Tras 8 anos no mundo da política, 4 na oposición, 2 de alcalde, os últimos 2 como tenente de alcalde de Telmo Martín, Gonzalo Pita renuncia a continuar sentado no pleno sanxenxino. O ata de agora líder de Sal non vai tomar posesión da única acta que a formación colleitou unas pasadas municipais. O seu lugar vai ocupar o número 3 da candidatura liberal, Suso Sueiro. Hai sabia nova no partido, na que entendo que debemos de regenerarnos, e dou un paso ao lado, non me vou, senón que sigo vinculado a Sal, vai a coller outro compañeiro, Suso Sueiro, en este caso, que é un compañeiro que estuvo 8 anos comigo a acta, e vou a seguir, digamos, estando en todo momento con él, non? Pero eu creo que despois de 8 anos vinculado á política, pois creo que é o momento de dar un paso ao lado, non? Pita di marchar satisfeito co seu traballo durante a súa etapa no goberno, asegura ter tomado decisións complicadas, matiza que todas elas foron sempre pensando no ben de Sanxenxo. En todo momento tomei decisións como veciño e non como político, quizás isto pois moita xente non o entendeu e pasou factura nas eleccións, pero en definitiva moi satisfeito, moi orgulloso, coa conciencia moi tranquila. No 2015 Sal fixérase con 4 concelleiros. Nas pasadas eleccións do 26 de maio a formación quedou cun único edil. Recoñece que deixar a alcaldía entregarlle o bastón de mando a Telmo Martín e agora 2 anos pasoulles factura. A primeira factura pois foi a fragmentación de Sal coa marcha de Vanessa Rodríguez, e a segunda, pois, o feito de entregarlle o bastón a Telmo Martín. Isto é a política e, bueno, eu son satisfeiro que por encima de estar sentado no sillón están os feitos e aí están, non? Gonzalo Pita nesta nova etapa ponse a disposición do seu partido, di que a partir de agora estará ali onde decidan os seus compañeiros.